Moi boa tarde, boa noite, bo día. Na situación que tú estés escoitando este de Parola, nos estamos acompañándote ao teu carón e agardamos que igual esteas botando unha boa sesta, que nos deas consumo de moitos minutos e moitas reproduccións, e que, bueno, se despois queres compartilo no Twitter, pois mellor que mellor. Eu só quería compartir con vosco unhas declaracións dun presidente farto e bueno, que quere dicirvos algo, ¿no? ¿Y sabe lo que pasa, señor Casado? ¿Sabe cuál es su agenda? Su agenda es una agenda lunática. Es una agenda lunática, sí. Una agenda lunática con problemas fantásticos. Niños amenazados por los profesores y protegidos por su PIN parental. Un estado de alarma que, según ustedes, es el pretexto para implantar una dictadura que nadie ve por ninguna parte. Sí soy. En definitiva, una agenda lunática donde para ustedes España no es una de las mejores 20 democracias del mundo, sino que corre el riesgo de caer en un régimen social comunista judeo-masónico bolivariano. Aquí xa o deixa máis claro. Una dictadura judeo-masónica, una república comunista bolivariana con un virus chino que nos van a meter por la sangre y que con el 5G nos van a... Ole, Pedrito, a verdade que estuveche sembrado, pero quizáis unha máis, solo unha máis. Señor Casado, es curioso lo del señor Casado, porque oye, es que busca cualquier tipo de motivo para confrontar conmigo, hasta incluso las Navidades. Señor Casado, felices fiestas, feliz Navidad, hágaselo mirar. Hágaselo mirar, señor Casado. E isto veu a colación dunha lei que se aprobou fai nada, que é a nova lei desta morte digna da eutanasia, onde o Partido Popular e Vox quedaron forever alone, quedaron sós ante a defensa dun dereito que, bueno, xa é bastante difícil aceptar a veces o noso fin, o paínda por riba, a andarllo negando a xente que non ten nada que facer aquí máis que sufrir. A parte desto, a dereita pode defender a ideología que queira, pode defender un liberalismo económico, pode defender o que lle dé a gana, pero sempre queda atrás nos dereitos que defende a maioría social, no matrimonio homosexual, no divorcio, en esto. Entón, bueno, que vayan aprendendo un pouco que estar aparte do que quera a sociedade non lle leva a ningún lado. E de feito, o 63%, isto é unha enquisa que ahora mesmo non consultei, vino hoxe a mañá no directo de Facu Díaz, teño que reconocer que non é a fonte máis fiable do mundo, pero creo que os datos aseméllanse moito a isto que digo, que o 63% dos votantes do Partido Popular apoian esta medida. E máis do 70 dos de Vox. Así que non se entende que se aferren a unhas ideoloxías que, bueno, que nada teñen por que ver ca decisión personal de eutanasia e de aceptar un fin digno, como, bueno, pues para aferrarse a poñerse en contra do goberno cando poderían vendelo como unha proposta de país, non? Que tanto a eles lles gusta. Decía un tuiteiro que vou citar, ainda que el non o faría, ou moitos non o farían se fose eu, pero bueno, @profeta_Baruch dicía: gente criticando la eutanasia sin haberla probado. En fin, la hipotenusa. E bueno, aparte de todo isto, máis noticias, aparte das vacinas, que ahora falaremos de todo eso. Walt Disney, presenta 10 novas series de Star Wars. Presenta 23 novos proxectos de Marvel. Moitas películas e moito máis. E sabedes que tamén unha nova serie de Parola. Sí. Estamos moi contentos de anunciarvos que temos un acordo con Disney España para levar a cabo unha sitcom sobre a nosa vida que a verdad que dá para a serie. Bueno, e ata aquí esta pequena sección que a verdade, isto empezou sendo unha proba e eu creo que xa podemos tirar para diante, non, Martín? Mira, eso estaba pensando. Digo, mira, a ver o tío, a ver que di, a ver que sensacións ten. Pero sí. Que eu diría, non sei, eu diría, estás escoitando eso? Sí. Entón, pois non sei como ves o asunto, pero... Marchamos cun novo de Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde.
¿Cómo te apellidas? Jaco. Jacome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te tiño que dicir! Bueno, pois Martín xa agora mediante señas xa me pedía por favor deixa facelo a modalidade Martín Sorga e vou non deixar que fale do que trouxo para a actualidade. E que é a modalidade de Martín Sorga? A modalidade de Martín Sorga é coller as miñas noticias, escupírbolas a puta cara e que despois Iván faga o mesmo. Eu hoxe traio pouca COVID. Hoxe traio pouca COVID porque xa chegou. Xa chegou, estamos ante probablemente o último programa como tal do ano. Entón xa chegou. Xa chegou. Entón, Hoxe non podemos dicir Non podemos dicir unha palabra que xa levamos repetindo bastante nestes últimos programas. que non hai imos dicir. É unha cifra. É unha cifra. É unha E cifra. xa cada un que penso que Entón, falamos de vacinas. Entón a Xunta di que, bueno, tan pronto as teña, pois que lle faría ilusión comezar a vacinar, sobre todo especialmente en residencias de maiores, todo tipo de residencias e o seu persoal. Que máis vos traio para debullar hoxe? Bueno, o acontecemento que probablemente todo o mundo coñeza é que en Ourense, pois, esta semana, polo que sexa, pois, un rapaz e o seu pai, pois, parounos a Garda Civil, non o víchelo. En San Cibrao, bueno, pois o rapaz que iba dando unha volta, iba dando un paseo. Home, Que máis, unha vez máis, pois, asoman aí datos que nos gustan moitísimo de Ourense á cabeza de provincias españolas coa poboación máis envellecida, que eso sempre está ben comentalo para que non se nos olvide. E que máis? Esta semana tamén se estrenou El desorden que dejas, non? Ambientada no noso reino, pois tamén sempre hai algo que cando fan algo sempre hai algo que dicir. sempre hai algo que dicir. Entón eu subo agora a música e contasme tío que queiras tamén. Adiante, adiante. A ver, que me perdoen, pero vamos a tratar. O próximo dia, 24 de janeiro, Portugal vai a votos para escolher o próximo ou a próxima Ajá. presidente da República. Vá lá! Espetáculo! Espectacular! Espetáculo, E presidente. efectivamente, o actual Marcelo Rebelo de Sousa, esta información é unha información que di público, o Xornal Público de Portugal, pois enfréntase e propón a súa candidatura á reelección como presidente da República Portuguesa. Un trance, un evento electoral ao que non estamos moi acostumados no Estado español, polo que sexa. Polo que sexa. Claro. É que, claro, a súa modalidade é algo que resulta curioso de ver. Tamén, aparte deso, a Xunta aspira a vacinar a 40.000 persoas na primeira fase da vacinación, xa falamos deso, e o último curioso, pode ir baixando se queres, Martín, que Feijóo propúxolle a RAE facer un pleno en Galicia no 2021. Decía el diario.es, a cita que lle facía a Feijóo, respetamos las lenguas. Respetamos las lenguas. Y vamos con la barallada ahora, mientras Martín, si quieres, empiezas a comentar algo. O como lle chama? O bilingüismo cordial. El bilingüismo Dice, cordial, o siempre, bilingüismo sí, cordial, sí, sí. é que, bueno, cordialidade é sempre positivo. Efectivamente. Cordialidade é sempre positivo. E nada, por que queres empezar? Pois o que queiras, si queres a serie, si queres A min tanto me dá. A serie- Ourense embellecido Ourense tamén. embellecido, que é unha maravela, que está, bueno, Lugo, bueno, interior, o noso interior, que está Sí, fascinante, sí. e que vai, pois, a cabeza das castelas, a cabeza de todo. E non se A lleve... cabeza de todo dunha Castela, incluso Castela León, que sendo, eu creo que o dobre casi de territorio que Galicia, ten 200.000 habitantes menos que a nós, ainda así, sendo un territorio amplamente baleirado, sobre todo na zona de León, de Zamora, pois Ourense, ainda así, está a cabeza de todas as provincias desa zona. Eso tamén é ourensanía. Eso tamén é Motivo Ourense, motivo de celebración, é motivo de... Sí. Efectivamente, tanto, bueno, sobre todo, xa non falamos de comarcas, pero máis afectado será eu escoitara que a comarca de Celanova fora unha das que máis perdera poboación de toda Galicia,
Tamén supoño que a zona de Tribes, esa zona tamén moi baleirada. Sí. Eu que sei. Tribes, o barco. É que todo en xeral, é que Todo en tampouco xeral, se salva a cidade, así que, bueno. E é curioso que afecta a parte de o mítico sempre de falar de Teruel, que Teruel é un territorio moi olvidado. A zona máis afectada da península é esta zona leonesa ourensá galega, tamén afecta ao norte de Portugal, en boa parte. En Portugal tamén se perdeu moita población, pero é curioso que se centra todo nesta zona, como se nesta zona houvese algún tipo de... É o Triángulo das Bermudas. O Triángulo das Bermudas, que aquí perdese desaparece xente, marchan po carallo, sí. Efectivamente. Maravilla. Isto todo maravilla. gracias á xente que apostou por nós. Claro. Ou, E por isto- exemplo, eu sempre, falando un pouco máis en serio, sempre me pregunto si o Baltar de verdade, de auténtico o auténtico Baltar Pai, Baltar se Mister. sacáis un, claro. Claro, e o Baltar que sempre foi moi acusado, e algunhas veces probouse que era un home que Acusado por qué? bueno, quizáis buscaba o benestar da xente buscándolle un postiño. O benestar Así, nos seus achegados. calcar lado. Os familiares, Non Non solo, sei, non non solo, sei, sino non esa sei, rede esa clientear de tal de, pues mira, o mellor de emplear a todo Ourense xa. é que a nosa provincia sexa, eu creo, maiormente funcionarial, eu creo. Non teño unha cifra, pero vamos a ver, solo ver as familias que número da túa familia é funcionaria, da miña, dun pueblo, ou de que sei, por exemplo, do meu pueblo de Trella e así. Sí. Se os contas tamén aos policías, que os son funcionarios, administrativos e non sei que, a maioría da nosa poboación Pois sí. é funcionaria. E iso por qué? Pois porque o Baltar tirou pola vía fácil, non? En vez de, quizáis, facer un pouco de corrupción para dar cartos a alguén para que montase un negocio que prosperase, non, el prefería pois ven para aquí, poste aquí de portero e mira, dirlle a ese señor do bloque dille que non entre, vale? Que non. Eso. E así foi. Se veñen os do intermedio dirlle, no, vais a Andalucía a preguntar por el R. Efectivamente, é por el R. Por el R e Euskaltel, non? Bueno, pois sí, cositas. Aparte que máis do Ourense, pois que se grabou aquí unha serie, non? É maravilla. Que non hai que negar que escolleron bons sitios. Sí, a verdad. De feito, curioso, solo vin o primeiro capítulo, xa deixei, bueno, ten cuidado porque o público igual tamén se quere ver. Sí, eu non Non acabei. ser moi Non spoiler. acabei, entre onte e hoxe vin un... Pero ainda así vin metade, que son 8 capítulos, vin o principio no que dende la Corona chegan a un puebliño que fan como unha mezcla entre Celanova e Ribadavia, de unha minha Sí. non Sí, sei porque porque rollo interiores Celanova, excepto a e o zona instituto, do instituto, sí. Despois o casco vello que se ve por aí as rúas, penso que é Ribadavia. Eu creo que Ribadavia, a imaxe cando chegan, collen a ponte de feito, de Ribadavia, bueno, que se ve toda Ribadavia. Penso que, claro, que non quero meter a zoca, como moito quero falar das cousas que se ven no primer capítulo. Sí. No, No, penso que as termas saen unhas termas que son unhas termas en Bande, En Bande, esas non as coñecía. que non sei exactamente onde son, a verdad. E a verdade, pois é unha serie que eu esperaba que sí, ten os seus topicazos, ten as súas vainas. Sí. Eu esperaba o peor. A ver, é unha trama, pois ao final unha tramiña, pois mira, trama O predeterminada. malo- Está todo inventado, está todo Sí. inventado. Non é unha trama espectacular que digas ti, wow. Pero bueno, sempre gracioso. E cuidado, o acento de Inma Cuesta galego, Non está mal. bueno, sorprendeme bastante ben. Non Está está guai. mal, que decir, vamos a ver. Que pasa? O malo Claro. é sempre Claro, que sempre hai que comentar que, os claro, topicazos, as caralladas, la coruxa en 20 minutos escoitas jaibotas, porque muchísimas jaibotas. muchísimas siempre. Solo Aquí hai tamén hai solo en jaibotas, Galicia, que xa falei o programa pasado dunha que tamén as hai. Ourense leva aquí 15 anos habendo jaibotas. Outro día pasoume unha por diante que casi pensei que me viña a comer a cara no balcón. Díxeme que Bueno, hai carallos, hai riquiños, hai tú cocaína polo nariz en riba. Sí. E eso en media hora de capítulo que, bueno, o mellor, pois mellor é así. Mira, non recibes a axuda se non metes tantos tópicos, a axuda non a Agadig levas. mira, se non hai coca, non Se non hai hai cocaína, aquí non... unha señora que fala unha frase de galego e despois pasa ao castelán, non vai a recibir un duro da Ay, nosa perdona parte. que no... Son ordes de arriba. No hables el castellano y a lo mejor no me entiendes, ya te hablo así... Que Carallo. é la mítica señora. Sí. A mítica señora Mítica señora que te de entres Padre un bar... Casares. Queres un licorca? Claro que sí. Queres un licor? Claro que Viña sí. de mañá. Claro que Unha sí. boa hora. Unha boa hora para o licorca.
Bueno, pues, quero dicir, aparte de todo, aí está o que detalle vexan porque é produto Vaca Films, é un produto galego, pero bueno, hai que saber ser crítico cas caralladas que se meten así que un pouco de... Claro. Sempre é gracioso ver como se meten polo coche no Parrote, na Mariña da Coruña, cando está terminantemente prohibido que só poden pasar taxis. Ese home, o home que pasa co seu carro mato por ali, vai recibir unha multa porque non, Está claro. non pode pasar por sí, ali. había que dicilo, Martín que está atento a que na Mariña non poden pasar. Bastantes Coches no fallos de Parrote. récord tamén. Eu creo que, Bastante creo que curioso. me din conta de Non sei, algún, ahora que ti dis, decheste conta porque penso que non... A ver, nos primeiros momentos isto vou non dicir, porque teño que dicir. Veña, si, nos primeiros... É no contexto dun pesadelo. Sí. Un pesadelo que ten a protagonista. E xusto, claro que sí, un pesadelo o que queiras, pero a continuidade podela manter igual, ainda que sexa un pesadelo. Entón, claro, asoma ao cuarto onde está a súa nai. Morta. Non, pero a muller está nun principio como é? Está, pois, vese o plano das costas de Inmacuesta, Sí, a mirando porta pola- entreaberta e a cama e a muller ali tumbada. A muller nun principio está mirando pa dereita, está mirando pa po ventanal Ah, sí? tremendo. Pois eso non me din E conta. no seguinte plano a muller está mirando pa esquerda. Está mirando pa dereita e no seguinte plano está mirando pa esquerda. Que, bueno, foime gracia. Bueno, pues os mortos ao final tamén deciden pa onde miren. Tamén deciden de onde miren, claro que sí. Bueno, si un pouco... E nada, As tópicos súas tal e curiosidades. cual, pero bueno, é recomendable. A nivel técnico, eu creo que está moi ben. Está moi ben, é bonita. E aparte do último tópico. Tópico que non é tópico, que se chama Viruca. Xa o dixo Alson Mario en Twitter, que se chama Viruca. Viruca é un nome, sí, É un é nome curioso. que eu creo que non... É un nome que se algún día teño unha filla chama Viruca. Sí. Porque sí. Que non recordo nin o nome de tal de... E pa xente de fora que sempre nos fala de ai, que es mucho el niño, ¿no? El mítico iño. Pues usamos tanto o iño como vos usades ito. Quer decir, é punto. É un E xa está, diminutivo. é que tampouco... que non hai máis, pon dir. Tampouco, Quer decir, quen utiliza o iño e demais tamén nos parece gilipollas a nós. Quer decir, Claro que sí, é tanto que sí. de Pero punto. bueno, Queres que che faga un resumo do tema Portugal? sí, faime, porque eu son portugués mal. Portugués mal, pois hai que meterse a máis a RTP está verdade facendo as entrevistas ahora aos candidatos e candidatas e estuve vendo algunhas. Claro, o problema de ver as cousas así é que tú non estás metido na actualidade e hai cousas que non as entendes. Pero bueno, escapan, está sendo de actualidade estes días e sale moito nos debates un asunto de que Seica, un inmigrante húngaro, foi torturado e asasinado pola policía portuguesa nun aeroporto. Recentemente, Falan do SEF, que creo que é unha división da policía, claro que eu escoitei o asunto e non me informei debidamente, como igual teria... Non pasa nada, non pasa nada. A ver, ao final tampouco... No, está da actualidade está saindo todos os debates. Pero é recente o asunto. É recente, sí, de fai uns días. Ah, vale. Pensei que non era tan recente. No, vale. desta semana, eu creo que foi esta semana, sí. Bueno, o caso é, o próximo 24 de xaneiro hai eleccións presidenciais a presidencia da República Portuguesa, non? E hai agora mesmo que os contara na sondaxe que fixeron para a RTP a Universidade Católica de Lisboa, pois 1, 2, 3, 4, 5 e 6 candidatos e candidatos cunha mínima relevancia. Ainda así, é aplastante o porcentaxe que ten Marcelo Rebelo de Sousa, que lle dan un 68% dos votos e que gana en todos os votantes de todos os partidos. Ese home está sendo absolutamente transversal. De feito, é que o que digo que está nesta sondaxe recibe o 68%, que despois tamén comparaban en público que a última sondaxe do anterior de fai 4 anos deran un 62, ao final fora un 52. Bueno, iso a sondaxe iso que teñen. Pero é curioso porque creo que o Partido Socialista, claro, o Marcelo Rebelo Sousa é candidato apoiado, porque nunca son directamente, non é o candidato de, é o candidato apoiado por, é como que os presidentes sempre se presentan en calidade propia, Sí. cun suposto programa, porque o presidente supoño que terá as súas limitacións con respecto ao que pode facer executivamente, pero preséntase cunhas intencións, non sei que, non sei canto, e hai un partido que os apoia. Pero o partido non ten por que apoiar a ninguén. De feito, o Partido Socialista, partido de goberno ahora mesmo, o que forma parte de Antonio Costa, que creo que é o presidente do partido, non apoiou a ningún candidato.
nin sequera Perdimos aí unha... nin sequera a unha militante que se presenta que é militante do Partido Socialista que se presenta á presidencia e que non é apoiada explícitamente polo seu Eso sí que é curioso. Ala, mándate. E é curioso porque eu creo que como saben que é tan absolutamente transversal Marcelo Rebelo de Sousa non se queren posicionar nese sentido. Esta señora, Ana Gómez, do PS, do Partido Socialista, ten un 13% de intención de voto. É a segunda que máis. Do 68 a 13. Está xusto, sí. Despois está o candidato da ultradereita, André Ventura, tipo un pouco peculiar, apoiado polo Xaga, cun 8%, e despois igualados están os dous candidatos dos dous partidos da esquerda do PSOE, do PS, Joao Ferreira e Marisa Matías, sí, Matías, ten que ser Matías, que vin onte a entrevista que lle fixeron, porque ata agora fixeronlle ao Joao Ferreira, André Ventura o do Xaga e Marisa Matías. Un do comunista, do ultradereita e do bloco de esquerda. A señora esta do bloco de esquerda é eurodiputada, apoiada por ese partido, pero a min, señora, e non por ser unha muller, levaba usted un look moi 2000 para un candidato da presidencia da República, unha candidata á presidencia da República deste 2020. Quero dicir que parecía que ela estaba entrevistando ao presentador como se fora el o candidato. E digo porque quero dicir, independentemente, levaba unha indumentaria, igual era moi de esquerdas, igual parece moi tal, pero a min parece un pouco que fai unha imaxe moi pobre. Bueno, al final, sí, al final a muller que vista como que era, con tal de que efectivamente, chegue a presidencia e non quera volver a Angola a facer cousas malas cos pretiños, pois eso é o que conta. Pero sí, a verdade. Logo que ven eso ahora de unha broma, modo Portugal dominante, Portugal imperialista, con tal de que non volvas a señora con esas ideas. Bueno, é unha broma, é unha pequena broma. Unha pequena broma, vale? Bueno, moitísimas gracias, Nada. No, era do bloco de esquerda, quero dicir, por si veña. Xa, por eso. Non entendí. Dixeno totalmente, non pasa nada. Que a muller está... que se actualice un pouco. Ah, que se actualice, vale, porque non era por aí a broma. Tampouco. Dixeno completamente roto, que non pasa nada, non pasa entendín esta broma imperialista portuguesa, sí. Pues vale, deixámosla aí. Sí. E o último con 1% dos votos é Tiago Mayán González, de Iniciativa Liberal. Aí está o tío. Que, bueno, sí, o sea, ten 30 familiares, que ese 1%. Ese 1%. 1%, o sea, hai 10 millóns de persoas en Portugal. En edad de votar, que haberá 8 millóns, pois podíamos decir que 1% de 8 millóns, que son 800 persoas. 8 millóns, tantos de Dios. Bueno, non sei. Portugal tamén está tirando a embellecida, non? Por eso digo, 2 millóns de xente nova, de ata 18 anos. Sí, pode ser. Así a ollo, que... E a cousa é que o señor Rebelo de Sousa parece que vai renovar amplamente. Verdade que o tío está cómodo. E a cousa é que esta enquisa daballe este 68% nunha primeira volta que xa lle faría presidente automáticamente, porque si hai un candidato que si ningún candidato supera o 50% fais unha segunda volta. Pero como parece que non, todo apunta que vai quedar como presidente, un presidente coñecido pola súa cercanía, sí. por ser moi campechano, sí. non como entendemos os españois. No. Pero tío de onde? Totalmente irrelevante, non sei, non teño idea. Queres buscámoslo no momento? No, pero non é necesario. Queres buscar? Parámoslo buscar. Canto levamos? 23 minutos. 23 minutos. Pues veña, buscámoslo rapidamente. Marcelo. 23 minutos. Sí, si queres seguir comentando algo máis do que queda. Que me gusta mucho Portugal a mí, Sí. No, pero hai que comentar. Lisboa tamén. Bueno, oye. Hai que comentar tamén o do rapá que dixo papá, deixame levar a furgona e imos dar un paseo. Penso que debían ser da Carballeira ou entre a Carballeira e San Cibrao. Non eran de San Cibrao? Iban para San Cibrao ou pilláronos en San Cibrao, pero penso que saliran desde a Carballeira. Bueno, igual. Onte pasei por San Cibrao e nunca viro o concello de San Cibrao e parece unha mansión. Está ao lado dun polideportivo e ten como nunca viras o concello? O concello en sí. Está ali a mão dereita antes de entrar. Pois sí, ten como un peche que parece unha mansión ao longe. Sí, é que eu sempre pensei que era unha casa e resulta que era da casa que ten aí o pabillón ao lado, pero claro, despois descubrín que era o puto concello. Efectivamente. Entón, pois, é que unha anécdota, pois, en máis de un pai un pouco irresponsable, podemos decir. A ver, se ainda tuvera, que sei, 16, 17 anos ou outro. Mira, podo comprar, sendo un neno de 9 anos, podo comprar que o fagas no pueblo, nunha pista,
durante 5 metros. Vale, podes comprar, mal será que pase algo. Que leva un jabalí por diante, Pedro. Bueno, que llevas fer. Pero claro, tío, atravesar a cidade que, joder, da Carballeira a San Cibrao, ten que sair polo menos a Nacional. Tío! Porque o mellor dixo, no, vai pola cidade que é mellor que pola cidade, ainda sería máis bueno, da igual, que foi un petate de agosto. E o E o rapaz, pai dicéndolle, oye, mete terceira, papá, deixa Lle esa, bueno, que falaba Gabri, non, eu sen saber usar o embrague, non sei que, eu, claro, eu tamén un coche aprendín a usar un coche cando me sentei no coche da autoescola, non? Meus pais non foron en plan, ei, ven dar un tal. Eu tampouco. E iso recordoume, sen máis, recordoume unha anécdota que eu saindo un día tiña que sacar o coche. Sí. Ao lado do meu edificio hai uns arboliños, pois onde hai huecos para aparcar o coche. E debaixo do meu edificio tamén, pois hai unha casa, temos uns veciños que teñen ali unha cachoupa pequena. E estaba unha furgoneta diante do meu coche, claro, vamos a ver, había un grupiño ali de 3-4 persoas, adultos. E digo, bueno, botei así unha miradiña de ei meu, que, bueno, tiña que sair e que a túa furgona, pois ao mellor complícase o asunto. Entón, claro, miráronme e, vale, este grupo de persoas adultas saben que eu estou aí, saben que preciso sair e que con esa furgona non vou poder. E claro, eu séntome no coche e digo, pero esta xente non se pensa mover, non, por favor. E desto que vexo, que eu non sabía que había un neno aí, non sabía que había un puto neno, sai un neno detrás dun coche cunha cara de felicidade, dixo, este é mi puto momento. O rapaz montase na puta furgoneta, que nun momento, cando vin o titular, digo, buah, a furgoneta era unha Peugeot, era un neno pequeno, digo, non me jodas que é o meu amigo. Pero non, porque ao final a furgoneta era blanca, ya dos meus amigos era azul, pero bueno, o mellor era o mellor era, mira, unha felicidade. E digo, bueno, rapá, ti sabes como é o entorno da miña casa. Sí. Os arbolitos están nunha pendiente, e debaixo do meu tal, pois, allá no terreno, porque hai garaxes debaixo. E digo, bueno, rapá, quita o freno de mao e deixa a furgona no llano. O rapá, como se estuvesen a todo gas, puxo marcha atrás e foi ca furgoneta. Foi ca furgoneta costa arriba, digo, isto é surrealista. Ao final o rapá deixo... Algo que eu non din feito ata un tempo despois de aprender a conducir. É unha furgoneta que tamén ten o seu peso, o puto rapá, o meu puto amo. Que ao final, bueno, complicou o asunto porque deixou unha no medio tiña que non lle dar a puta furgoneta porque ainda me daba unha paliza e tiña que non darlle o meu puto edificio, pero eu quedome cacar de felicidade do neno, dixen, hostia, o meu pai non se move, vou na mover eu. E nada, pois, home, non deixades os fillos, carallo, pois as alturas da vida, pois, que estean a facer outras cousas, non? Sean adolescentes. Unha bici. Pois unha bici, claro, unha bici ou un patinete. Unha moto de motocross. Unha moto de motocross, bueno, desas pequerrechas. A puta furgoneta. Dicindo a tontería, buscando a justificación. Sí, bueno, sí, quizás habría unha posibilidade de facer unha motocross. Pero, home, a ver, nada de modo porque... Que sí, bueno, vamos ca túa sección. Como se chama a túa sección? Que outro día dixenche toma batuta, vamos. Puxa a música. A miña sección chamase Ti sabrás, porque eu non, porque basicamente pois nunca teño ben claro de que vou facer, así que, pois ben, imos con ela, me cago na cinta de Dios. Yo juraría que había quitado la cinta, te lo juro, Martín, te lo juro que la quité. Non pasa nada. O da cinta non pasa nada. O da cinta pasa nada. O da cinta non pasa nada. Vale. A ver. Imos por partes. Isto foi onte. Estamos falando de foi onte. Onte ou antronte? Ou antronte, non me acordo. No, onte. Eu penso que foi onte. Vale. Recibimos un correo. Un correo de Parola que eu como ti, non o temos en ningún lado. No, é verdad que non temos en ningún lado de parolapodcast@gmail.com. Indalle para que, volta. Eu que sei, para ofertas de publicidade, se queres que vos anunciemos algo. Sí. Pero, bueno, indalle deu unha volta para encontralo. Sí, a verdade que sí.
Claro, Hostia, pois ahora que o planteas... claro, bueno, Eu pensei que o dicías en plan, non temos en algún lado porque a xente nos fale. non, claro, que inmensamente. non sei, os Twitter si que os temos en algún lado. E onde o No puido Twitter- encontrar? Tuvo que encontrar en algún de parola, que sí que o dixemos. Eu acordome de si decilo, pero non colgalo ningún. Carallo, por menudo traballo de investigación fixo esta persoa. Ou, bueno, igual o canal... Non, porque o canal, a de parola, non ten canal. E o temos Twitter, un drive. o Twitter usamos o correo e o de parola. E hai forma de velo, bueno, No Twitter non, que o correo a conta é unha túa vella. por eso, pero non asociamos. Eu creo que non. Pode ser que non. Bueno, A cousa. Onte vou abrir o vou abrir o Gmail porque houbo non vou enganar a nadie. Houbo susto. Nun Houbo susto. inicio houbo 2 segundos de susto, porque claro, o primeiro que lin neste correo encuentren adjunto a este email la condena. E eu cando lin la condena, durante 2-3 segundos dixen cago en Dios, un puto ano de podcast que tranquiliño, que non nos metemos con nadie, pois pasaron cousas. Ajá. Entón, claro, pero despois cando vin, bueno, quen o envía bueno, non sei se podo dicilo o correo como tal, non sei se ao mellor estou atentando como... Bueno, pero o correo mándanolo O correo tamén non ten nada especial, non? Quer dicir, Bueno, pero ao mellor pode haber xente e ao mellor que os nosos seguidores son moi... Eu creo que son moi crearon tifosis, solo para ao eso. Posiblemente, pero bueno, non o vou dicir por si acaso, pero falounos un consello que xira alrededor de Manuel Fraga polo que se... De verdade, xente non sei que ten na puta cabeza. bueno, igual que nós. Bueno, pues eran buenas noches. Encuentren adjunto a este email la condena a las declaraciones vertidas en su programa del 13 de diciembre, que era un 13 de diciembre que, bueno, falamos do pazo de tal e cual. Sí, dixemos aí dixen eu, unha pequena comparación que igual lle molestou. Bueno, estou tanto que dixe, bueno, vou revivir e lles mandar un audio a esta xente. Está, con Bueno, todos vostedes, o audio. o expresidente da Xunta de Galicia. Como cada ano, por esas entrañables datas do Nadal do ano novo, cualquier hora, así no hay manera. Eso va después. Ahora toca lo de los muchachos de la radio. Tóqueme usted las narices. Y no podían hacerlo primero. Es que... Bueno, ya. Bueno, déjese de mamandurias, a ver. Quiero transmitir mi más profunda condena a las palabras proferidas el día 13 de noviembre en YouTube por este señor de nombre originario de Rusia, De decembro. con la connivencia de su compañero, sobre un ministro perfectamente demócrata y el último jefe de Estado anterior a la democracia, a colación de la expropiación forzosa del Pazo Meirado. Se insinúa que el ilustrísimo caudillo y el mencionado ministro algo hicieron, y les quiero dejar claro que el caudillo no hizo nada. Pudo haber sido un homicida, autoritario, corrupto, pudo haber hecho algo, pero desde luego el actor porro no tiene nada. Dejen ya de intentar reescribir la historia de España y afílense a un partido demócrata y de aquí como es el Partido Popular. Buenas noches. Veña, que vaya en paz este compañeiro. Eu de verdade que... Pois isto que chegou. Isto que chegou. Cun logotipo da Xunta bello. Sí, a ver. O bello logotipo da O Xunta. bello logotipo da Xunta. É que bastante currado, é que o tío bastante currado. Sí. O mítico logo de reciclaxe de piensa en el medio ambiente antes de imprimir este correo. Pues sí, non me fixara. Non sei tampouco o que quería. Bueno, en fin. Pero é que pois non sei, amigo. Non sei onde imos chegar. Non sei. Nos non sei mandainos onde imos estas chegar. cosas, que A mí- decir, eu non teño ningún problema. Bastante gracioso. É que esta persona seguirános en Twitter. É que ahora quero. Eu creo que sí. Ahora- Sí, home, sí, si nos coñece. Ahora quero coñecelo. Eu supoño que sí. Esta maravillosa persoa. Además que Twitter sigue sendo a nosa prácticamente única venta ao mundo. Claro. Entón, pois mira, ten que ser por aí. Se nos podemos subir este clip. O clip enteiro do señor falando. Non, un pequeno resumo é isto. Mira, se nos sigues en Twitter, Interaccione. que interaccione. Que igual é algún dos nosos célebres Pode ser que sí ou pode ser que non. dos mítics. E invitámolo directo a falar. Sí, sí. Sí, pero que poñemos unha imaxe, quer decir, non queremos saber a identidade. No, Poñemos unha imaxe de Fraga. Que siga con Fraga, claro.
É que fale a través dela, a min que non me... Podemos interactuar con el, pero tío, que manteña a súa personalidade. Sí. Mira, como teño unha puta cara tremenda, pois esta é a miña sección. É a tua porque había sección, que comentalo. 34 minutos, 35, non está mal. Salvaxe este de que meten a turra con Portugal Non, en xeral alargámonos cas noticias. Como ten que ser, porque temos que manter a esta xente informada. Efectivamente. Do que Do que pasa, acontece. do que acontece. E nada. Mais alá do Miño máis alá do Miño. e do Xures. Que tamén é noso. Algún día. O Xures? Algún día. Todo. O Xurés. Todo para baixo. Sí, tras os montes, o baixo Alentexo, todo é noso. Todo noso, non? Aquí temos uns minutos de reflexión. Un día temos que vamos a ir un ano a vivir a Lisboa, cun estudo ali de parola. Estaba guai. Estaba guai ou non? Copiándonos do té con gotas. Eles van a Londres. Pois nós a Lisboa. A Lisboa. Que nos gusta máis. Ou imos a Angola. Ou a Angola. Non apetece a min ir a Angola. É dicir, Lisboa ten máis pinta... Non apetece... Non te apetece descubrir África. Sí. Sen tono humorístico, isto é simplemente No, unha pues, conversación relaxada de... Sempre tes ese como de ai, e que pasará allí en África, seguro que me matan. Marrocos é moi mítico, pero estaría guai coñecelo, pero máis para baixo, hai que ir máis para baixo. Sudáfrica non, porque Sudáfrica é Europa. Sudáfrica é Europa. Sudáfrica é Europa. Tú crees que está unha cousa ultra desarrollada? Sí, Sudáfrica é como Portugal. Como a parte a que fomos nós a Malta. As vacacións, que aquelo Malta non era Malta. Aquelo era zona europeizada para que veñan 4 tontos estudiantes como a nós. Sí, a zona que fomos, efectivamente. 4 ricachos. Verdad, porque Malta é Afganistán. Pues sí, Malta en forma eu cando cheguei, estiven algunha vez en Afganistán, non, pero como son un puto payaso. Eu cando cheguei non me imaginaba. Non, pero a ver, Afganistán. Porque nunca tampouco, a mí nunca me antes da viaxe contexto, non nos ensinaran fotos de En Malta. cuarto de eso fomos a Malta. Ah, sí, fomos a Malta de viaxe. De aí sae, fomos a tal. Claro, eu que nos meteron un puro da hostia só por unha academia que vamos, na miña, sí, bueno, final que foron 700 e pico euros. Casi gastei 1000 entre todo. Bueno, sí, a verdade, claro. A academia, bueno, a mitad non, pero o mellor non andaba lonxe. A mitad non, pero casi. Non andaba lonxe. Te imagínate sin academia que foron 3 días e eu estaba con verdad todo o que respeto aos meus compañeiros, nun estaba grupo cos tontos. Claro, é que super feo isto, dividiron nos grupos dos máis capaces, no que eu estaba. Evidentemente, si soy anglosajón, si soy. Bueno, pues dous grupos, como de maior nivel e menos. Eu non son ningún literato dramaturgo en inglés, Eu non son ningún xefe falando inglés, pero tampouco son un paspán como había algún ali. A ver, podías simplemente facer dous grupos e non ter que dividilos por nada. Pero a mí me parece curioso. Tamén podía ser unha mezcla totalmente. Unha mestura e xa está, pero bueno, aí un pouco, claro. Colexio concertado, tampouco vamos a pedir moito máis. Hostia, que está aquí, mira, aquí o temos. Pedimos perdón. Sí, aquí está, por riba da miña cabeza. Aí está. Ese o colexio CPR Luis Vives, que teñen aí de adorno hoxe un reno que eu creo que roubaron de algún lado. Teñen un Belén super guai. A min soname que teñen un reno que roubaron de algún lado, Martín, que teñen un buzón. Bueno, eu non digo nada. Buzón de sei quen o un roubou. telepizza. Sei quen o roubou, pero non vou dicir. En serio? Sí. E dá clases de matemática. Pois vamos co franquismo galego. Bueno, hoxe temos recomendacións abondo, Martín, tú non? Sí, e que viva Malta. Que viva Malta, pero non só, hai que volver, non só a parte turística. A parte que ven sendo Túnez. Porque Malta é un cacho de Túnez. A mí non me disgustou en absoluto que Malta. Que nun momento tal, a Malta... Hai que falar maltés algún día. Hai que falar maltés, é verdad. Pues, veña, franquismo galego, pon a musiquita aí. Bueno, a sección en que impoñemos o galego dunha maneira absolutamente, totalmente facha. Sí. Bueno, pois... Eu fun de cara. Xa lle dixen a Iván que hoxe non traía recomendación. Non traes. Pero si vou fazer unha recomendación, que é unha absoluta gilipollez. Bueno, primeiro de todo acordouseme ahora. A miña prima Andrea, que foi a que me dixo, un día falou, me dixo: "Ai Martín, coñeces esta serie?" Porque el desorden en que dejas, poder que podía la comentar. Non sei se ves todos os programas, pero se o ves, gracias, Andrea. Gracias, Love Andrea. you so much. E que iba a decir, este tipo de series perfectamente pódense fer en galego.
Inda que sexan pa Netflix. Entón, que vos recomendo daqui grandes produtoras? Non, a ver, Vaca Films é unha gran produtora. Pero vamos a ver, A nivel que fagades as español. vosas putas merdas en galego. Pagadeslle a quen faga falta, pois para que faga os putos subtítulos. Ua, dobraxe. É que unha dobraxe o que vos dé a puta gana, pero é unha serie que perfectamente podía estar en galego. Pero vamos, clavada. Perfectamente. Igual que E moitos Aaron outros. Piper se fai falta que ten que sair Aaron Piper, pois darlle 3 meses de galego, tipo fala galego. O señor Carralejalde fixo as morga en galego. E morreu. Non. Está o tipo máis vivo que nunca. Pois aí está a miña puta recomendación, que non sei quen me creo aquí. Doctor Manhattan. O próximo xestor da Gadic. Si son. Bueno, Si son. Pois eu vou recomendar. É que teño aquí unhas cantas recomendacións que apuntei entre onte hoxe que se me ocurriron. Unha delas, non sei dicilas todas, porque igual despois os clips non se sacan todos e non xera a interacción que finalmente buscamos. Eu despachaba. Porque, bueno, non a cifra, pero é o último programa É o último programa deste ano. Deste ano. E dicímolo, eu o despachaba último todo. programa deste ano porque a vindeira semana Vindeira coincide semana, con este directo fantástico que imos facer o 25 de decembro. Venres. Unha tarde que todos podedes prescindir de sair da casa, de facer cousiñas, De falar aos vosos familiares. de falar aos vosos Claro que familiares. non. Colledes o voso dispositivo favorito, Efectivamente. e sentadesvos e Smart TV para tamén Smart TV. espallar a nosa imaxe polo mundo. E aparte deso, bueno, que esa mesma semana non haberá programa porque imos dedicar 2 horas da nosa A ver, vida. claro, tedes un puto directo de 2 ou 14 horas que, a ver, De 2 a 14 horas, De 2 a vamos 14 estar horas. máis ou menos. Efectivamente. Bueno, pois as miñas recomendacións son outro día Alba Mancebo Fran Cañotas subía unha foto conxunta, subía a Alba dicindo que lle daba o testigo, non? O testigo, a testemunha non sei como se di, porque creo que non son o mesmo en galego, do cambio no mesmo lugar onde se emitía Os Castros, que era o programa de Alba Mancebo, emitías agora os especiais de Coma Comarca que se fan para este Nadal, as batallas. o relevo pode ser. O relevo, sí, efectivamente. Ambos programas eu para min o recomendo porque son dunha calidade que falla na galega, como moitos outros que están saindo, pero que non sempre son os máis valorados, como por exemplo o programa de cociña moi ben feito. Son cousas que son cousas que se fan en todos os lados e que ata agora non se facían ben na galega. Igual que tamén o Fun polo aire, que empezou sendo unha cousa un poquiño cutre, igual que o Vin polo vento, malia a presentadora, que era unha comunicadora fantástica, pero son programas que foron collendo algo de identidade. Fun polo aire, Os Castros, Coma Comarca é un programa de cociña, non de cociña o da que fai a región, sino de batalla de cociña en plan Masterchef, Top Chef, todos estes, que non sempre é fácil telo na galega porque esos formatos hai que pagalos, e este era un formato independente que funcionaba, que ten o seu sentido, que aproveita Galicia e as súas comarcas e moverse por Galicia, e está, creo que moi ben plantexado. E Os Castros, igual que outros documentales que se teñen feitos sobre a historia de Galicia, funcionan ben. Igual que a historia do Reino Suevo de Galicia, que foi o contido máis visto de toda a web de a CRTVG en todo o ano pasado 2019. Pois dos programas que pagan a pena e agardamos que vayan xurdindo máis e confiando nesta xente como Alba Mancebo, como Fran Cañotas ou como moitos máis que falan ben o galego, que queren o galego, non como compañeiros que foron recollidos para certos programas últimamente que igual por moi maja que se esa xente, pois igual o galego noso, o galego natural, non como podemos ver recentemente, non sei se sabes o anuncio de Nadal. Claro, collen o anuncio de Nadal de que da xunta. Unha locutora que notas que, vale, un galego que che fala Google casi automáticamente. Sí, efectivamente. Tamén a película de Alfonso Zarauza, que teño gana de vela, pero non a vou poder ver, al menos que me mova, porque en Ourense non vai estar, que é a película Ons, que eu vin unha escena no Novos Cinemas no Festival de Pontevedra do ano pasado. Bueno, estreouse hoxe 18, creo que cando estamos grabando isto. Creo que paga a pena, a máis audiovisual galego e en galego, ten moi boa pinta, e de vela os que podedes. E por último, a serie Xan, feita por Lucía Estévez, directora, e Miguel Canalejo, guionista e actor da serie, unha serie pequena
que se está colgando en YouTube ahora hai os 3 primeiros episodios. É o que ata agora se chamaba unha webserie, pero xa de webserie eu creo que xa non ten moito sentido. É unha serie curta, de episodios curtos, pero que a min parece, aparte de ser moi aleatoria e curiosa, a min gústame como está feita e a máis audiovisual bueno, que paga a pena, iba a decir primerizo, pero non é emerxente, agromán, Non rollo super profesionalizado. non vaca films, asentado xa. efectivamente. Eso que paga a pena velo, tanto os castros de Almavencebo como a comarca, Ons de Alfonso Zarauza e Xan de Lucía Estevez e Miguel Canalejo. Esas son as miñas recomendacións, puro audiovisual no día de hoxe. Sí. E Xan, que é unha serie que perfectamente, igual que Ons, os programas non porque son televisión, non, pero Xan e Ons podían estar perfectamente en Netflix, comparados con outras series que hai por aí, por calidade e podían estar perfectamente en Netflix. Pois aí estamos. Pois aquí o deixamos no día de hoxe un neste paso máis cerca da independencia. Último, que non derradeiro programa de Parola, pero si o Home, último deste derradeiro ano. non, en principio Derradeiro nunca. Bueno, nunca. Ata No, que- derradeiro nunca. nunca Ata que, xa bueno, ata que ata que ti ou eu, pues, ainda queda moito. ainda queda moito, ainda queda efectivamente. A cousa é que graciñas por o que nos distes esta última etapa do ano e seguimos crecendo e medrando. Sí, eu non tiña pensado parar, No, eu non paro, eu non paro tampouco. xa, Vémonos Eu non no paro. directo do día de Nadal. Desexamos vos que Non faltedes. non faltedes, desexamos unha boa noite de noite boa, un bo discurso do rei. No discurso do rei. Bueno, dentro dunha petición personal intentemos ser prudentes. Sí, Pero bueno, aquí cada un. ainda que nos abran, pues que tampouco é obligatorio. No. Tampouco é obligatorio. No. Bueno, Pero bueno, moitísimas gracias a todos e todas. Vai poñendo aí a sintonía que nos vamos. Claro que sí. E ata o vindeiro episodio de Parola xa no 2021. Non vos perdades o directo do día de Nadal porque agardamos que pague a pena Home, velo. tras a chicha. Veña, Veña. deicalo. Hasta logo.